Ola, freaks! Hoxe imos a estar con Luis Iglesias. Tras case 30 anos de carreira, este pedazo de actor fixo teatro, cine e series, destacando especialmente polo seu papel de Carmelo Matalobos ou por participar noutros títulos a nivel estatal. Por riba diso, Luis ten unha voz que fai tremer os faders dos estudios de grabación, agasallándonos con dobraxes épicas de actores como Harrison Ford, Paul Newman, Robert De Niro ou Mel Gibson. Luis vai nos falar de pelis de boxeo e do espírito de loita que levan consigo. Así que imos coas 5 de Luis Iglesias. Primeiro que teño que dicir é que a memoria é feble e engánanos moito, entón tes un recordo das películas que despois non sempre coincide ca realidade. Ese é o caso de Homeboy. Homeboy é unha película escrita e dirixida por Mickey Rourke, debe ser do ano 1988 máis ou menos, dirixida por Sere Sin, que é o director de fotografía do Corazón do Anxo, que deberon coñecerse aí. Unha película fala realmente de perdedores, que é moi propio do xénero tamén, non? Falar do seu xénero, falar dos perdedores. Son un boxeador, vaqueiro, un tipo que dase á bebida, pelexa porque non ten outra maneira de vivir. Botou 10 anos Mickey Rourke para facer esta película e posiblemente podía telos aforrados perfectamente. Non é unha película que vai a pasar aos anais da historia do cinema, non? Xa digo, salvo pola interpretación de Christopher Walken. Acordeime de que foi o mesmo que fixo Sylvester Stallone 12 anos atrás, porque está do 88, Rocky debe ser do 80 e poucos, que foi producir a súa propia película, o sea, escribir e interpretar a súa propia película, pero se oye bastante mellor que aquí o amigo Mickey Rourke. O que ademais teñolle manía, porque hai anos xa disto, veu facer un combate de boxeo, cando xa estaba retirado o home, aquí a España, foi un evento naquel momento, e trouxeron a un pobre boxeador canadiano, xa retirado, o home estaba, fora de forma. Chegou a escupirlle no ring porque a xente apoupaba porque aquilo non era un combate. E collinlle moita manía, porque eu creo que este é un deporte, hai xente que non entende como tal, pero demasiado sacrificado para que por riba un desgraciado se ría dun profesional. Hai que dicir unha cousa, Homeboy ten unha cousa boa, que Eric Clapton fixo a banda sonora. Que tamén Christopher Walken e Eric Clapton son os dous que se salvan nesa. No caso de Big Man, a banda sonora é de Ennio Morricone, que tampouco era coxo o señor este, non? E teño que dicir que a outra floxeaba porque está mal plantexada, logo, contra a metade, deixase ver un pouco mellor. E tamén lle pasa a Big Man, é unha película que intentan como apurar moito o inicio da película para situar moi rápido o espectador, e eu creo que non o conseguen. A película, contrariamente á anterior, salva Liam Neeson, que é un pedazo de actor, está moi ben esta película. Película, xa digo, ten lagoas importantes, pero ele está moi ben. Esta sí que xa empeza a pagar un pouco a pena a vela, sobre todo por iso. Hai algo de cine negro na película, porque hai unha trama de drogas polo medio, de xente que utiliza a outra xente para acabar cas súas loitas persoais, non? Pero utilizan a terceiros que se maten outros, non sería un pouco a cousa. Nesta, como na anterior, fallalles, eu creo, co plantexamento, pero logo a película deixase ver. Xa empezamos a subir o nivel, non? Desta película tiña moi bo recordo, e teño que dicir que cando a vin entendín por que tiña bo recordo. Hai unha especie de triloxía irlandesa que é o nome do pai, o nome do fillo e The Boxer. Esta é The Boxer, que é a terceira. A primeira e a terceira dirixiu na Sheridan, que xa traballara máis veces con este monstro, con Daniel Day-Lewis, porque traballara no Meu Pé Esquerdo, en fin, fixeron varias colaboracións xuntas. O que máis me gustou desta película é como se podería resumir. Daí ás veces o tema das películas, que non ten que ver nin sequera co argumento, que subxace, o que está por debaixo, non? E o que está por debaixo é que é unha película de atrapados. Todo o mundo está atrapado nesta película. El é un boxeador irlandés, chupou 14 anos de cadea para que non culpasen a un dos líderes do IRA, non abriu a boca neses 14 anos, e ao volver ao seu pobo, a súa cidade, ninguén quere demasiados tratos con el. Entón, el intenta reiniciar a súa vida. Entón, monta un ximnasio, empeza a pelexar, está enamorado da muller dun preso. Entón vas vendo como todo o mundo está atrapado. As mulleres dos presos, polo que conta nesta película, tiñan que respetar a ausencia dos presos.
Entón, ela está atrapada por esa norma non escrita, a xente que odia está atrapada polo odio, non saben sair diso. Daniel Day-Lewis está atrapado pola súa propia maneira de ver e entender o mundo, é un home de principios, dende o principio vai a redundancia ata o final, non? Entón, todo o mundo está atrapado. E a única maneira de liberarte é o enfrontamento dunha maneira ou doutra. Entón, é o que conta a película, como se encapsulan os conflitos ao cabo do tempo. Eu creo que ás veces non se sabe moi ben nin por que se empezou a pelexar. Simplemente é o odio que te atrapou e quedas a vivir nel. Pois, por ir por orde cronolóxica, vou falar dunha película de 2004 que é $1 Million Baby, que é un peliculón, non? Dentro deste subxénero e dentro de calquera xénero, é un peliculón. A min marcoume muitísimo esa película. No ano 2004 tamén se estreou Mar Adentro. Eu creo que, sendo unha película de subxénero do boxeo, $1 Million, do que se fala é da liberdade para morrer cada un como lle dé a gana, da eutanasia, que a min volvín ver a película e sobrecolleume outra vez ver sin demasiadas cousas, sin demasiado escaparate, non? Pero ver como se plantexaba o tema da eutanasia, non? E o valente que foi Clint Eastwood como director o asumir esa postura, non? E nese mesmo ano, xa digo, fixose Mar Adentro, eu respetando moito ao señor Amenábar, pero creo que é un trampulleiro, que é moi tramposo, que é un tipo moi tramposo, e fixo trampa en Mar Adentro. Eu salí moi cabreado da película, porque entendo que Mar Adentro é unha película falando da opinión dunha persona que ti podes estar de acordo ou non con ela, pero que pensaba Ramón San Pedro sobre a súa propia morte, sobre a eutanasia. Entón, se ti faz unha película biográfica sobre unha persoa, respeta esa persoa e a súa maneira de pensar, inda que ti penses distinto, ou se non faz outra cousa. Pero aparte disso, había personaxes inventados que parecía que o que nos quería dicir Amenábar, esta é a opinión de Ramón San Pedro, pero hai outras visións, vale? Pareceme moi ben, pero gardas, ninguén chas pediu. Porque Clint Eastwood dá unha opinión, é dicir, Clint Eastwood na película fai o papel dun adestrador de boxeo, un tipo que está nos últimos anos da súa vida, un crente profundo que leva 23 anos asistindo todos os días a misa diaria e de repente empeza a adestrar, porque é unha tipa cabezona, empeza a adestrar unha boxeadora muller, el nunca adestrou antes mulleres, e nun combate esta muller queda tetrapléxica e vese metida o resto da súa vida nunha cama e di, isto non o quero para min. Entón o propio personaxe de Clint Eastwood di que isto non é vida. E, ao fin de contas, é a súa liberdade, entón axuda ao final da película a ela a morrer. É unha visión valente dun tipo que ten fama de ser extremadamente conservador, Clint Eastwood, pero aquí hai que sacarlle o sombreiro. Peliculón, está Hilary Swank, está magnífica na película, pues está Morgan Freeman e este señor Clint Eastwood, que é unha maravilla velos traballar. Pasa con esta película como algunhas das anteriores, que a dobraxe en castelán falle un flaco favor. Clint Eastwood é un tipo que ten a voz moi rota, como se lle faltara aire, corta moitas frases, fala porque lle costalle tirar dos folgos, non? Non me acordo agora do nome, morreu, era un grandísimo actor e director, eu digo actor de dobraxe e presentador de televisión, o que doblaba Constantino Romero, grazas, pero creo que non era afortunado, porque se de repente estás falando co crego, como hai varias secuencias, pero padre, se o fillo e o pai son a mesma persoa que añade o Espírito Santo, padre. E dis, pero si el hijo y el padre son la misma persona, ¿quién es el Espíritu Santo, padre? Pues no, estamos levando a outra película que non ten nada que ver con esta. Bueno, eu creo que obra maestra, que hai que vela si ou si es das que hai que levar a unha illa deserta, no caso de que nas illas desertas a luz e DVD. Para rematar, a min unha película que volvín a ver estes días, pois xa digo, teño unha mala memoria prodixiosa e teño que recordalas, non? E volvín chorar con ela. E penso moitas veces que ben o fan os yanquis, porque ti podenche remexer as tripas. Típica película americana que ao final erguen a bandeira e escuitas o hino americano, non? E ti podeste cagar nos yanquis, con perdón, pero ti ponche os pelos de punta, non? Fano moi ben, porque manexan moi ben a maquinaria do que falábamos antes, non? Donde están os puntos de xiro, en que momento da película, onde está o clímax. Este é un peliculón, está a ser claro, maravilloso. É unha película baseada na historia real de Braddock, que era un campeón dos pesos pesados, e que este home, bueno, tiño todo e de repente pasou a
a non ter nada. Saíu cando empezou a sair, apareceulle unha oportunidade moi en plan Rocky. Ele estaba na máis absoluta das pobrezas, incluso xa non tiña licencia, digamos, federativa para poder pelexar, pero o que era o campeón, o prospecto, o que ia pelexar contra o campeón do mundo quedou sen contrincante, non había outro, entón vamos a propoñer a Braddock. Fixo ese primeiro combate e gañou, non? Entón pasou a ser unha sorte de heroe nacional, porque era un tipo que saíra da nada, que se dicía que incluso chegou a devolver tan pronto gañou cartos a axuda que lle dera o Estado, porque ele dicía, bueno, vivo nun país tan grande que o Estado axúdame cando necesito, pero cando eu non necesito teño que devolver esa axuda ao Estado, non? Era un tipo de principios sólidos. Xa digo, ten un punto melodramático, lacrimóxeno, pero está moi ben. Fantástico Russell Crowe e a Renée Zellweger, sempre digo mal este nome, están fantásticos, entón película recomendable, desas que demostra que porque esta xente fai tamén cine. Son moi aburridos os Padriños, incluso a terceira parte dos Padriños. Un señor que, polo que sinto, unha admiración profunda e que además tiven a inmensa fortuna de doblaro, a extraña parella, Jack Lemmon. Chorei moitas veces e creo que seguiría chorando con unha película que me parece maravillosa, que é El hijo de la novia. Eu non me atrevo a dicirlle a xente que ten que ver ou deixar de ver, porque senón non habería frikis, pero eu nunca vin, isto sí que o digo, nunca vin ni nunca verei ningunha das de Torrente. Se me permites aquí, eu vou defender a un actor. Vou defender a Sylvester Stallone, que é un tipo que defendo moitas veces, porque creo que é moito mellor actor do que a xente considera. Creo que, acertadamente ou non, tirou a súa carreira por un lado. Entón fixo moitas pelis que a min me encantan. Encántanme incluso as malas del, non todas. Pero si, entón, se me permites, neste caso, vou defender a Sylvester Stallone. Bueno, que? Gustouvos a entrevista? Pois se vos gustou, dadelle like, compartide, suscribidevos e todas esas caralladas, que nin que estivéramos subvencionados pola Xunta.